Hoxe, Héctor, temos contigo unha sección que poderíamos bautizar como Dime en que traballas e direiche que tes que comer, non? Efectivamente, logo están as profesionais da praia que xa saben perfectamente que levar á praia para comer, pero cando ainda estamos traballando, pois ás veces temos que elixir un alimento ou outro en función de moitas cousas, en función do tempo e, sobre todo, do gasto calórico que temos en función do noso traballo. Claro, non é o mesmo recoller patacas que estar sentado nunha oficina. Por eso, hoxe imos a contarlle exactamente que calorías precisan segundo o seu emprego. Pero, en xeral, Héctor, que factores influen na dieta, non? Porque haberá como unhas cuestións xerais, non? Sí, claro, evidentemente hai unha serie de factores, como dis, que influen na dieta. Eses factores, primeiro, peso, son... non sei. Claro, sobre todo, primeiro, se eres home ou eres muller tamén, porque dependendo do sexo tamén vas ter un gasto calórico maior ou menor. Pensa que, por exemplo, cando estamos a ralentí, como ese coche que está aí encendido a ralentí e que vai gastando gasolina, pero gasta algo, pero pouco. Pois, cando estamos en repouso, máis ou menos, os homes gastamos entre 2.000 e 2.600 calorías e as mulleres entre 1.500 e 2.000 calorías, aproximadamente. Pero claro, en canto empeza a actividade física, en canto ese coche empezas a cargalo de peso, a facerlle subir costas, o consumo de gasolina aumenta. Pois no noso corpo ocorre exactamente igual, en cando empezamos con esa actividade, aumenta ese consumo calórico. Que factores influen na dieta? Pois o primeiro, ese ritmos circadianos. Por exemplo, persoas que traballan a quendas, persoas que traballan de noite, persoas que hoxe como a unha, mañá como as 4. Todo eso, ao final, vai influindo na dieta en que comamos mellor ou peor. Tamén o movimento do traballo e no estrés, dependendo de se temos máis tempo ou menos para traballar. Hai moita xente que mentre está comendo ten ali o ordenador aberto, segue respondendo correos, está pendente do teléfono. Ao final, esa comida vai ser máis rápida e normalmente de peor calidade, porque non ten ese tempo suficiente para comer. E logo tamén entendo que a idade e o sexo, é dicir, o que se di sempre, os cativos se comen como limas, e non sei se comemos máis as mulleres ou os homes. Sí que o sexo tamén influe moito na dieta, non? Ao final, as necesidades calóricas non son as mesmas dun neno de 5 anos que está medrando e que necesita máis calorías, máis aporte de vitaminas, de minerais, de calorías, de proteínas, por suposto, que unha persoa, pois xa na terceira idade, por exemplo, pois que necesita menos aporte calórico, menos aporte, máis de proteínas, para non perder esa masa muscular que ten, pero igual menos aporte calórico, porque ao final non ten a mesma actividade que un neno de 9 anos que veíamos aí xogando a pelota. Claro, pois imos parece por oficios, por profesións, por exemplo, empezando por os traballos sedentarios, non? Estes traballos que entendemos de oficina, de estar sentado moitas horas. Aí que recomendas comer? Conductores tamén, que pasan moitas horas sentadas diante do volante, están aí no camión, durante moitas horas non fai outra cousa, teñen que ir moi atentos á carretera, pero non fai outra cousa que estar aí conducindo. O traballo físico, o desgaste físico é moi pequeno, igual que no traballo de oficina, todo o día respondendo correos, en logística e demais, periodistas, xornalistas tamén, que igual están moi sentados diante do ordenador escribindo, pero a actividade física é pouca. Entón, claro, que facemos? Necesitamos, si é certo que hai ese factor de estrés, pero non hai ese gasto calórico físico nos que os teus músculos estean con moita actividade. Igual hai moita tensión, e pero... ansiedade tamén, estás aí, que non chego. Tamén. Entón, que sería, digamos, a comida ideal para estas persoas? Algo que aporte proteínas, que aporte vitaminas e minerais e que aporte fibra tamén. Claro, imos reducir ese aporte, por exemplo, de hidratos de carbono, porque realmente pois necesitamos menos pataca, necesitamos menos arroz, pero si necesitamos pois máis ensalada e máis polo para que nos aporte esa proteína que si necesitamos para seguir traballando a un bo ritmo, ese aporte de vitaminas, de minerais e de fibra, porque o tránsito intestinal vai estar reducido, o non estarnos movendo, o tránsito intestinal vai se lentecer e para compensalo temos que meterlle un pouquiño de fibra. Vale, entendido. Isto en canto aos traballos sedentarios, non? É dicir, ter en conta maior aporte proteico, menos de hidrato de carbono. E cos traballos que requiren esforzo físico, Héctor. Claro, aquí estamos falando de persoas que están todo o día que non paran, sube e baixa do camión, de repoñedores, persoas mensaxeiros que están todo o día con paquetes para arriba e para baixo, persoas, por exemplo, que traballan nas obras, que están con ese esforzo físico importante, que non paran cargando pesos. Claro, aquí o aporte calórico que necesitan é moito maior. É como ese exemplo do coche que veíamos ao principio, que vai cargado hasta arriba e subindo costas todo o
do día. Vai gastar máis cantidade de gasolina. Neste caso, necesitamos máis aporte. Que temos que meter tamén? A parte de proteína e a parte tamén dese que falábamos, desas vitaminas e deses minerais e desa fibra, hai que meter hidratos de carbono. O ideal serían hidratos de carbono complexos, é dicir, por exemplo, metemos arroz, pero arroz integral. Metemos, por exemplo, pan, pero pan integral. Por que? Para que durante máis tempo teñamos esa sensación de ter enerxía durante máis tempo e non un pico de enerxía e que logo xa baixe, non? O pouco tempo volvo a ter fame. Así que imos de meterlle ese peixe, esa carne, esa proteína, ovo, por exemplo, tamén é moi boa fonte de proteína, pero vamos a meter tamén, por exemplo, pois esa ensalada de pasta, que leva un pouquiño de todo, non? Leva pasta, pero leva tamén pois algo de ovo, algo de atún, algo, vamos a meter un pouquiño aí máis de cousas, algo podemos meter algo de fibra tamén, para que teña un pouco de cada aporte. E se queren tomar algo a media mañá, o típico bocata así ou un petisco, que lle recomendas? Pois neste caso poderíamos tomar, por exemplo, pois un bocadillo, por exemplo, de atún, por exemplo, con algo de, podemos meter algo de verdura, tamén, por exemplo, algo de tomate, algo de leituga ou incluso aguacate tamén, algo de aguacate tamén que lle vai dar esa enerxía que necesita para ese esforzo físico, porque o aguacate leva moita cantidade de graxa, pero de graxa saudable. Entón, si vai dar esa cantidade de enerxía que necesita para seguir mantendo esa actividade física alta. Héctor, nestes traballos que se coñecen como híbridos, non? Por exemplo, un camareiro, non? Que tampouco é estar pois achando, pero tampouco está sentado nunha oficina, non? Claro, unha persoa que, por exemplo, un caixeiro de supermercado, unha persoa que traballa nun supermercado que ten actividade física non tan alta como a outra persoa, pero tampouco está todo o día sentado conducindo toda a mañá. Pois aí o ideal sería o que temos por aquí, que é o que se chama o prato de Harvard, que é este que temos por aquí. E vemos ademais que como está dividido, por exemplo, vemos que a metade do prato está feita de verduras e hortalizas, que sería toda esta metade do prato, e a outra metade está dividida en dous, a parte de abaixo para cereais integrais, tubérculos, pataca e demais, e na parte de arriba está outro 25% do prato, que sería a base de carne, peixe, ovos, a fonte de proteína. Temos a proteína, os hidratos de carbono e as verduras e as hortalizas. Este sería, digamos, ese alimento ideal para este tipo de traballos. Por qué? Porque vai aportarnos un pouquiño de proteína, un pouquiño de hidrato de carbono e moito tamén do que necesitamos sempre, que son verduras e hortalizas. Como vemos, é un traballo híbrido, decíamos ao principio, pois tamén unha comida híbrida, non tan calórica, non tan pouco calórica, unha cousiña intermedia. E, por exemplo, no teu caso, Héctor, no dos sanitarios e tamén profesores, podemos metelos nesta categoría. Claro, hai que necesidades hai alimenticias? Pois mira, por exemplo, os profesores e todas as persoas que traballades coa voz, que estades todo o día esforzando a voz, e os profesores exactamente igual, pois nese caso hai que ter un cuidado especial da nosa gorxa. Aí temos que ir sempre a alimentos que nos manteñan ben hidratados, para que a gorxa estea ben hidratada, e logo meter tamén outra serie, por exemplo, unha infusión de xenxibre, cousas, alimentos como a mazá, alimentos que nos vayan facer unha boa hidratación e unha desinflamación de todas esas cordas vocais para poder manter durante tantas horas o estar falando continuamente. E no caso dos sanitarios, que o que ocorre? Aquí hai unha cousa especial que non ocorre tanto noutras profesións, que é o traballo a quendas, non ese traballo nocturno. Hoxe traballo de mañá, logo de noite, logo teño garda, logo durmo pola mañá, logo durmo pola noite, cada día durmo a unha hora distinta. E hai moito descontrol aí do ritmo circadiano. Entón, que o que ocorre? Primeiro, necesitamos eses hidratos de carbono complexos que decíamos ao principio para manter a saciedade durante máis tempo, non ter eses picos, pero logo recurrir a alimentos que teñan unha alta fonte de melatonina. É dicir, a melatonina, moitas veces falamos dela aquí, eses suplementos que nos axudan a regular o ritmo do sono, pero sen recurrir ás pastillas temos alimentos que son unha fonte natural de melatonina, como poden ser, por exemplo, os plátanos e as cereixas tamén. Se poñemos, por exemplo, aí e queremos ir pa cama, poñemos un plato de cereixas e un plátano, e vai na media hora seguinte entra no sono seguro. Entón teñen unha moi boa. Además, as cereixas son a froita que máis cantidade de melatonina ten, así que se queremos descansar ben, un platiño de de cereixas ou un plátano, e xa verás como na media hora seguinte entranos ese sono e axuda un pouco a regular eses ritmos circadianos. Pois que interesante, outro tip que anotamos, 1:26 minutos, creo que hai varias dúbidas para ti, Héctor, sobre isto de que como según o meu traballo. A ver, cal é a primeira, que vamos consulta. A ver, como podo facer para planificar, claro,
con tanta precisión as comidas, claro, esta persoa está dicindo, xa me gustaría a min facer o plato de Harvard. Claro, aquí o problema é necesito alguén que me cociñe, non? Claro. Non necesito un nutricionista, senón alguén que me cociñe. Claro, o ideal neste caso é que temos que buscar ese día da semana no que libramos, que pode ser un domingo ou calqueiro outro día, e aí tratar de planificar toda a semana esas comidas. Incluso existe agora unha moda que se chama batch cooking, que consiste... sí, falamos dela aquí no Termómetro. Que consiste precisamente o que creo que explicou Bernardo, que consiste en cociñar para toda a semana, non? Un pouco como planificar, como cociñar e ter aí eses tuppers na neveira que imos tirando deles cada día da semana. Así que, bueno, recuperamos en agalega.gal, recuperamos ese programa do Termómetro e aprendemos perfectamente como cociñar. Planificamos. Veña, máis dúbidas para Héctor sobre este asunto. A ver, non vexo ningunha opción de snack comprado. Hai algunha recomendable? Hai algún, máis alá das patacas fritas, máis alá dese tipo de snacks cheos de sal e cheos de graxa e de aceite que non nos interesan tanto, hai algunha opción saludable. Por exemplo, pois temos ese guacamole que venden xa feito e preparado, hai algúns opcións moi boas. Temos tamén ás veces estes chips que venden de froita, chips de manzá, chips de outra serie de froitas que sí son unha boa opción, non tan saludable, lóxicamente, como que temos hoxe na mesa, pero sí poden ser moi boa opción, non levan tanta graxa, non levan tanta sal, así que hai que buscalos, algunha opción hai por aí, algúns pauciños que veñen que son como de pan e que tamén levan pouca cantidade de graxa e de aceite, hai que buscar, hai que ler ben os ingredientes, un día falaremos de como entender ben eses ingredientes todos. Efectivamente, sí, certo. E aí, cando entendamos ben as etiquetas, pois saberemos escoller ben. A velos ailos. Bueno, última cuestión pro noso Héctor. A ver, que nos consultan. Que podo almorzar para aumentar a sensación de saciedade durante todo o día? Pois mira, aquí imos algo moi sinxelo que son, volvemos a falar deles, que son eses hidratos de carbono complexos. Sei que son moi pesado con eles, pero que son unha moi boa solución. Se, por exemplo, cando vamos a almorzar, en vez dunha torrada de pan branco, metemos unha torrada de pan integral, canto máis porcentaxe de semente integral teña, moito mellor, vamos provocar que a sensación de saciedade dure moito máis horas durante o día. E logo lle metemos, por exemplo, unha proteína, metemoslle, por exemplo, unha torrada con xamón ou con algo de aceite, que sería perfecta, e vai nos meter esa proteína, ese hidrato de carbono complexo que dura moito tempo esa saciedade e vai ser moito mellor que ese pan branco que énchenos nese momento, pero logo ese pico baixa e volvemos a ter fame ao cabo de 1 ou 2 horas. Bueno, pois anotado todo isto, moitas grazas como sempre, querido Héctor.